Ola, que tal? Con 4 analistas abordaremos un xoves máis os asuntos ou algúns dos asuntos de actualidade que creo que máis nos afectan. Para elo me acompañan nesta mesa de faladoiro os 4 analistas dos que lles decía e xa lles presento de seguido. Maite Cancelo, que tal, Maite? Hola, que tal? Maite é profesora da Universidade de Santiago. Xosé Antón López, que tal, Xosé Antón? Hola, moi ben. Abogado. Pola outra banda, Suso Veiga, que tal, Suso? Moi ben, encantado. Tamén profesor da Universidade de Económicas, e Marcelino Agís, que tal, Marcelino? Moi ben, gracias. Tamén profesor da Universidade, catedrático de Filosofía. Ben, pois, entre as cousas que máis nos afectan, como estamos en Santiago, son as máis próximas, as da cidade, as da nosa cidade, e estes días celebrouse Fitur, que é a Feira de Turismo, na que había pois delegacións da Xunta e tamén do Concello de Santiago, e entre outros asuntos, pois volveu ali a falarse de algo que, bueno, que xerou certa polémica na cidade, como esa proposta ou esa idea de poñer unha taxa turística para, en principio, para a xente que pernocta na cidade, para a xente que ven á cidade. Quería que me analizasen, que comentasen esta idea, se a veis viable, se Santiago é unha cidade como Barcelona, outra, ou comunidades como Mallorca, onde, bueno, que sí, que aí pois xa foi efectiva. Non sei, Maite, ti que estás máis cerca do Concello, que opinas? Bueno, o tema da taxa turística sempre é unha taxa moi discutida, incluso en propia Cataluña ou en Baleares tardaron moito, e en outras cidades europeas onde hai. En este caso, o que foi así como sorpresivo foi que non se falou nada co sector, porque normalmente os expertos, hai opinións para todos os gustos, algúns di que sí, que é unha taxa que, bueno, que pode ser importante para a cidade, e incluso para a comunidade autónoma, porque en Cataluña é compartida a taxa, non? Entre Ayuntamento e o Concello e a propia Generalitat. Pero normalmente se fala primeiro co sector e incluso coa propia Xunta de Galicia neste caso. Con respecto á taxa en sí, un dos problemas que ten é que grava só o que é aloxamento. Por lo tanto, só unha parte do sector turístico. E o que pode facer unha cidade como Santiago, que non é moi grande, é dicir, non é comparable Santiago con Barcelona, o impacto que pode ter. Que impacto pode ter? Que aumente o que se chama o turista de excursión, non? Que se aloxe fora de Santiago e veña a pasar o día e vai a dormir a outro lado. Que xa temos bastante turismo deste, que non durme na cidade, que ven en autobús, que ven en coche, pasa o día, pasea, e tampouco pagaría a tasa. Por lo tanto, non sei, ao final, claro, estas son suposicións, non? Pero si sería moi efectiva unha tasa destas características, xa digo, nun contexto como é unha cidade de tamaño medio, baixo, como é Santiago. Suso, ti cal é a túa opinión? Este é efectivamente un asunto que merece ser debatido, que poden ofrecerse argumentos a favor, argumentos en contra, que hai que, polo tanto, medir, sopesar ventaxas e inconvintes. Ventaxas, pois que, bueno, que proporciona unha serie de recursos necesarios para atender os gastos asociados o feito de que tal ou cal cidade teña un volume continuado de turismo importante e que eses gastos non descansen só sobre os habitantes habituais desa cidade, sino que tamén haxa unha aportación por parte dos visitantes. Inconvintes, pois claro, que teóricamente pode ser un mecanismo disuasorio da chegada de turistas por ese encarecemento. Hai que decir que é un encarecemento relativamente reducido. Non estaríase falando dunha tasa por día de €1. Bueno, dependendo do tipo de aloxamento, podría ser €1, €2 máximo. Vamos, unha persona que visite, que se aloxe, por exemplo, no Hostal dos Reis Católicos, non creo que deixe de facelo porque lle suban €1 ou €2 máis. Xa digo, isto hai que medilo e hai que sopesalo. O que si teño claro é unha cousa, que de haber unha cidade no noso país, en Galiza, de haber unha na que se pode plantexar este asunto, é Santiago. Por qué? Porque ten un turismo consolidado, continuado, e ten un debido en boa medida ao factor do Xacobeo, que é algo
que non aparece en ninguna das outras cidades galegas, que poden, eso sí, ter un turismo, digamos, asociado precisamente ao fenómeno xacobeo. Pero este carácter fulcral que presenta Santiago nesta materia fai, ao meu ver, que sería a única na que se podería hipotéticamente establecer esta tasa. Non teria sentido, vamos a decirlo, por unha tasa turística en Ourense, vaya, ou en Lugo. Non, porque non estamos falando de volumes de movimento turístico realmente significativos e, sobre todo, permanentes no tempo. Isto é un factor moi importante, porque resulta que hai 2 anos que está moi ben, pero ninguén sabe que vai pasar nos anos seguintes. Hoxe podemos pensar, digo hoxe, e unha perspectiva temporal, non se vislumbra que pode pasar para que Santiago teña unha caída na súa digamos, na chegada de contingentes turísticos. A ninguén se lle ocurre pensar, unha catástrofe sempre pode ocurrir, pero vaya, non é verosímil. Si, o que pasa é que en Santiago parece que digamos, unha das eivas que ten o turismo é que precisamente a xente se queda poucas noites a dormir. O mellor, se lle pos, ainda que sea pequena, unha tasa, unha chiniña máis aí, pois o mellor ainda retrae un pouquiño máis. Parece que é un pouco contrario eso, ao intento de que a xente pois durma máis días en Santiago, non? Pero, empezando por aí, por lo que acabas de mencionar ti, ese realmente é o gran debate, é dicir, porque Santiago, que lle pasa a Santiago que ten o fenómeno xacobeo, que ten unha universidade de máis de 500 anos, que é unha potencia en moitísimas cousas, que ten un aeroporto o máis importante de Galicia. Que lle pasa a Santiago? Que atractivo lle falta para que a xente non pernote en Santiago? E o mellor aí sí que temos que falar de que Santiago, pois o mellor para un determinado público e sobre todo para un determinado público de un certo nivel adquisitivo, pois non ten esos servicios que ese público demanda como pode ter pois cidades como, bueno, con Sol e con todo eso, pero Palma ou outro tipo de cidades, e non as vou a comparar. E ese sí que é o gran debate. O debate da tasa, eu penso que o alcalde pois lanzou pois eso, unha mensaxe de si pode ser viable, non viable, e bueno, e deberían o sector pois ver si era factible ou non era factible. El non dixo que iba a poñer unha tasa, dixo simplemente fixose unha pregunta en voz alta, non? De si cabría, non? Para aliviar pois o peso dos veciños e das veciñas de Santiago esa tasa. Pero o debate é ese para min. Que está fallando? Que levamos feito mal durante moitos anos? Porque levamos desde o 93 co mesmo, ca desestacionalización do turismo, co turismo de congresos, que, bueno, que hai veces que sí, pero que non medra, que non é un turismo estable como debería ser para unha cidade como esa, que é atractiva a ese tipo de turismo. Entonces, a gran reflexión que ten que facer o sector, a cidadanía e tamén o goberno municipal e todos os políticos en xeral é que está fallando, cual é o error que cometimos e como podemos, e iso daría para un congreso importante, non, do sector, non? Sí. Como podemos transformar para que a xente pernote e este máis en Santiago e que atractivos necesita para os nenos, pois, por exemplo, por cousas que escoitas, non? Familias que veñen con nenos e non teñen nada que lle chame para quedar. Sí, estos días que, bueno, decía que se celebrou o Fitur, que como acabamos de ver, e había críticas de algún grupo donde decía que Santiago como cidade, como concello, non tiña así ningún proxecto. Parece ser que nos orzamentos do próximo ano, non sei se que hai unha pequena partida para unha especie de plan estratégico sobre turismo, algo así. Pero ata de agora, pois, é certo que non, parece que non hai... Sí. Iba a incidir xustamente neso. De entrada, non son partidario, nin me parece ben unha tasa turística. Eu comprendo o problema que ten Santiago de Compostela, o igual que moitos concellos que perderon unha parte importante dos seus ingresos polo descenso de licencias por obras, etc. Pero hai que buscar alternativas e o propio turismo pode xerar riqueza e pode xerar dinamismo económico na cidade
pero non precisamente gravando con unha taxa, porque decíadelo moi ben e comparto ese plantexamento. Santiago ten unhas peculiaridades, non é un turismo masivo de sol e praia como que poden ofrecer destinos turísticos do sur ou do Mediterráneo ou das illas en distintos lugares de España. É un turismo, pois efectivamente, que é un sumatorio dese turismo que podríamos chamar religioso impropiamente, que está formado por la cantidad de peregrinos que chegan a Santiago, o turismo cultural, porque é unha cidade histórica, chea de cultura e de historia, polo tanto, un turismo tamén de congresos vinculado ás universidades, aos centros de investigación, pero precisamente por eso, por esta peculiaridade do turismo que non é equiparable ao que poda haber en Baleares, en Canarias ou, insisto, nas zonas do sur e do leste de España, no Mediterráneo, pois quizáis unha taxa sería un incentivo negativo, é dicir, desincentivaría as pernotacións en Santiago. Comprendo que o debate é necesario, nese debate, como decía Xosé Antón, é necesario que este, é preciso que este o sector, que estén os responsables do turismo non só do Concello, sino da Xunta de Galicia, a nivel de Galicia, pero coa idea non tanto de establecer unha taxa desde o meu punto de vista, canto de buscar de que maneira o turismo pode ser riqueza para a cidade e riqueza para Galicia a través de outra forma de explotación, a través de outras fórmulas. sei se algo máis queréis engadir. De feito, o turista paga impostos, que dicir, pagan a través do IBE, no que consumen, tanto no aloxamento como nos restaurantes, nos comercios. O sea, non é que non paguen nada. Outra cosa, que a repercusión que teña nas arcas locais, a recaudación que quere, en este caso, o Concello, que eso, que en boa parte pode ser para querer compensar outras baixadas de ingresos dos concellos. Pero sí pagan impostos, igual que os empresarios tamén pagan impostos, que dicir, impostos hai. Podese poñer unha tasa maiores, máis pequena, máis grande, pero impostos pagan. Eu estou máis na liña do que di Marcelino, que eu penso que o gran debate agora mesmo, Xosé Antón, é precisamente buscar esas fórmulas de desestacionalización, de buscar esa que o turista pase máis noites na cidade, buscar esas fórmulas para tratar de que o volumen sexa constante ao longo do ano. Xa digo, moitos turistas que veñen a Santiago es que non pasan ni unha noite na cidade. Durmen en outros concellos limítrofes ou na costa, veñen a pasar o día. Eso pasa en outras cidades europeas, Venecia, por exemplo. De tal maneira, entonces aquí tenemos que manexar cifras concretas, que eu, desde logo, non as teño nin na cabeza nin diante, sobre, e que supoño que alguén as terá, cifras concretas sobre o movimento turístico en Santiago. Eu, como habitante de Santiago e polo que vexo, dende logo, claro, hai un... unha boa parte da xente vinculada ao fenómeno do Camiño de Santiago, do Xacobeo, claro, son persoas que ou ben están unha noite e non están máis porque a lóxica do Camiño precisamente non é estar aquí 5 días máis. Vale, de acordo, pero unha noite si quedan normalmente, vamos, eu teño casos da miña familia que veu facer o Camiño e quedaron unha noite, ben, e logo está, pero logo tamén hai todo un sector, aparte do turismo de congresos, que está máis dunha noite. Está tamén outra xente que ven, efectivamente, polo patrimonio cultural compostelano, pola gastronomía, polo tipo de cidade, e que está máis tempo. Ben, o problema da desestacionalización é un bello problema de Santiago, non é de agora, aí xa falábase disto hai 10, 15 anos. Ben, vamos a ver, aquí o problema non é, claro que pagan impostos, pero o problema, supoño que se plantexa este debate, onde se plantexa, é que a existencia dunha masa turística cuantitativamente moi notável orixina os gastos adicionais digamos, a facenda local. Claro, cabe plantexar o seguinte, pode sufragar eses gastos a Xunta de Galicia ou a Administración Central, con cargo, efectivamente, os recursos que manexa. É certo, e entón non hai ningún problema de insuficiencia de recursos. O sea, que haxa aquí que Santiago sexa o punto final, non o punto final, porque tamén Fisterra vai dicir que é un punto básico no Camiño de Santiago, leva aparellado que hai unha serie de hai que atendelas localmente. O IBE se paga
vale, pero se paga cando se consume, pero o Concello non recauda o IBE. O Concello recauda o IBI e, digamos, recibe fondos de outras administracións para levar a cabo os seus servicios. Entón, este é o punto, digamos, o punto é, claro que se pode atender eses gastos especiais, porque, además, ollo, Santiago ten outra circunstancia tamén, que é a capital política de Galiza. E isto, hai un estatuto da capitalidade que leva asociado, por exemplo, que cada ano lle teña que suministrar a Xunta de Galicia unhos fondos específicos para atender esa circunstancia. É dicir, que en Santiago se reúnen varias circunstancias especiais, non comparáveis a outras cidades galegas, que exixen uns plans de financiamento ad hoc. E entón, isto podese discutir, pero pode ser unha tasa ou pode ser, oye, a Xunta de Galicia dedica a Santiago, pola súa circunstancia especial, fai unha transferencia anual de tanto diñeiro, perfecto. Eu penso que a tasa non, o fenómeno da tasa turística non ten nada que ver ca financiación dos concellos. Os concellos renunciaron, os alcaldes, desde fai moito tempo, na bonanza económica, verdad? Renunciaron a unha financiación correcta por parte do Estado. Xa Europa, nunha directiva, decíalle de que a autonomía política viña ca autonomía financiera, e en España está sin desenvolver esa autonomía financiera dos propios concellos, e por eso faguen, pois, baixo o meu punto de vista, atracos aos ciudadanos, por exemplo, co IBI, non? Da primeira vivienda, é dicir, unha persona que ten unha vivienda, que estuvo toda a súa vida traballando para ter esa vivienda, ¿no? Y dice, no, es que usted tiene un palacio. No, mire usted, es mi casa donde vivo y donde yo he pasado pues toda mi vida trabajando para tenerla. Non podo pagar 600, 700 euros de IBI, verdad? Bueno, ese é un debate que teríamos que fazer, e moita culpa teñen todos os alcaldes en España por non aceptar non ir ao punto clave, verdad, da autonomía financiera e facer unha autonomía financiera de verdad e financiarse pois ca especulación e con outras cousas. Pasa que non podemos pero solo un segundo con respecto á tasa. Eu penso que a tasa por eso non ven por aí, non ven co tema da financiación. A tasa é o que decía antes, non, que era máis para sufragar determinados consumos de cidade que se fan, non? Pero hai unha cousa que é importante en Santiago e que Santiago ten que replantear. Santiago é unha cidade que mandou unha mensaxe de que casi todo era gratis. Entrar na catedral é gratis, entrar nos museos é gratis, entrar en casi todos os sitios é gratis. Incluso chegaban peregrinos que se queixaban de que os albergues tiñan que ser gratis. Bueno, este é un debate que durante moito tempo estuvo aí, e o mellor tamén hai que replantearse que unha cidade non pode ter todo gratis, porque estás vendo catedrales en outros sitios, e é certo que unha catedral de culto e o que queiras, pero en outros sitios estamos vendo que para entrar na catedral hai que pagar, para entrar en determinados sitios hai que pagar. Os turistas teñen, e precisamente en algúns concellos, pois os residentes dese concello pois teñen uns beneficios a través dunha tarxeta. É un debate que hai que dar. Pero teremos que facer un monográfico sobre todas estas cuestións, porque hoxe, co cargado que levo aquí a xenda, temos que chegar a vai non ser imposible. A ver se polo menos chegamos á metade, non? Bueno, pois vamos a pasar de Santiago a Galicia, que tamén, bueno, e co tema que vamos a tratar tamén non deixa de ser Santiago como capital de Galicia, porque o pasado sábado celebrábase no Parlamento de Galicia un acto conmemorativo dos 35 anos da toma de posesión de Fernández Albor como primeiro presidente autonómico. Antes houbera os preautonómicos, pero realmente cando as competencias empezaron a vir, pois foi eso, hai 35 anos. Así que estes días está a ver conformando o goberno e poñendo en marcha a administración galega, non? Eu quería que me fixeses unha valoración, bueno, un recordo daquel momento e unha valoración tamén así rápida de todo do que foi aquelo e dos 35 anos que vivimos. Ten que ser moi rápido, porque senón estou vendo que agotamos aquí a ver, Marcelino. Bueno, pois en primeiro lugar, efectivamente, 35 anos xa é un período de tempo que permite ter unha certa perspectiva sobre como foron os acontecementos relativos á posta en marcha do período autonómico e tamén da figura do presidente Fernández Albor, que lle tocou pilotar esta particular transición galega e esta posta en marcha da autonomía. A primeira reflexión é o moito que se ten avanzado desde entonces, porque a autonomía
empezou con un orzamento moi exiguo, con uns medios, unhas infraestructuras tamén desde o punto de vista administrativo moi pobres, xestionando os asuntos autonómicos case de prestado en pisos de aluguer, en distintos espacios, e, bueno, pouco a pouco foise consolidando unha administración autonómica e o que quizáis é máis importante e probablemente é un dos logros de Xerardo Fernández Albor, foise consolidando a propia idea de Galicia como concepto político, porque Galicia é certo que existía como rexión no conxunto das rexións españolas, pero a Galicia con un autogoberno, con competencias descentralizadas, pois foi un invento daqueles anos 80, a partir da aprobación do Estatuto e do primeiro goberno que toma posesión en xaneiro do 1982, e eu creo que o sentido común que se aplicou na xestión dos recursos e nas medidas que se adoptaron e nos investimentos que se seleccionaron, pois deu credibilidade, e tamén a propia figura do presidente Xerardo Fernández Albor deu credibilidade á presidencia da Xunta de Galicia, á Xunta de Galicia como goberno autonómico, cando nacía, bueno, pois non digo con desconfianza, pero con un absoluto descoñecemento por parte da población galega sobre as posibilidades que tería esta aposta pola descentralización política e administrativa. Calquera. Sí, eu creo que 35 anos efectivamente dan para facer un análise moi demorado, non temos tempo, hai luces e sombras na historia, nesta historia do Parlamento Galego, e na primeira legislatura que se fai referencia do 1981 a 1985 tamén hai luces e sombras. Eu entre as luces sinalaría a aprobación de leis moi importantes no desenvolvemento posterior da arquitectura política galega, por exemplo, a lei de normalización lingüística, a lei de símbolos e sedes da comunidade, e entre as sombras naquel período foi, sin dúbida, a expulsión dos 3 diputados do, me parece que era Bloque PSG, en fin, do que despois foi o Bloque Nacionalista Galego, por non cumprir un trámite que era xurar ou prometer acatamento á Constitución, cuestión que posteriormente foi modificado e tivo outro desenvolvemento a partir de 1985. Eu, en todo caso, creo que o Parlamento galego, como todo Parlamento, é unha peza básica nun sistema político democrático, básica. O que pasa é que os parlamentos funcionan mellor ou peor dependendo non só da capacidade legislativa que teñen, e isto é marcado no caso galego pola Constitución e o Estatuto, sino tamén pola súa composición e polo seu regulamento. E claro, hai que ter en conta unha circunstancia moi significativa no caso galego. Tamén hai outros casos por aí, polo Estado español e polo mundo, pero o significativo para mí é que nestes 35 anos que estamos citando, pois 24 anos dos 35, que son moitos, existiu unha maioría absoluta no Parlamento galego, do Partido Popular. E só no resto, precisamente na primeira legislatura de Albor non existía maioría absoluta, na segunda tampouco, que, por certo, foron as legislaturas máis movidas, digamos, do panorama da historia política galega, sobre todo a segunda. Como consecuencia non había unha maioría absoluta. A partir de 1989, cando chega, digamos, o goberno presidido por Manuel Fraga, durante 16 anos, despois hai un cuatrienio bipartito, unha excepción, e logo ven 8 anos de Feijóo, que agora serán 12 cando rematemos a actual legislatura. É dicir, no caso galego, o Parlamento presentou na meirande parte das veces unha gran estabilidade derivada dunha maioría absoluta. E isto afecta o funcionamento dun Parlamento, porque estamos vendo agora, por exemplo, a nivel estatal, os Congresos dos Diputados ten unha maior, digamos, ten un maior grado de novedade, de interese informativo, que o Parlamento Galego. O Parlamento Galego xa sabes o que vai a pasar con a maioría absoluta, e en calquera Parlamento. Mentres que no Congreso dos Diputados hai que negociar, as cousas non están aprobadas
de inicio hai que, en fin, obriga a todos os partidos presentes nesa institución a sustituir, pois, digamos, o cómodo rodillo dunha maioría absoluta por a negociación. Xosé Antón mismo. A ver, eu penso que, como todo ten pois, luces e sombras, non? Eu penso que Albor, bueno, é o primeiro presidente como xa presidente da autonomía, non? Pero aí eso costou moito e a veces hai que explicarlo ben, é dicir, Galicia tuvo que salir á rúa para defender o concepto de nacionalidade histórica e tuvo que salir á rúa para defender o seu estatuto. Non foi fácil e aí hai xente como Piñeiro, como Ceferino, non? Que tamén teñen unha labor importante e seguramente outra xente, non? Que condicionou precisamente que fora como comunidade histórica que era, pois que tuvera o tipo de estatuto e o camiño que desenvolveu, non? Este é un tema que está sin resolver. España ainda non resolveu, o Estado español non resolveu o tema territorial. Non o resolveu porque a Constitución do 78 o que fai é dar unhas pautas a seguir para facer un Estado autonómico. Pero, claro, o Estado autonómico, unha vez que se desenvolve, pois, claro, pois hubo episodios de recentralización, de unha serie de cousas que está sin resolver, non? E bueno, Albor, pois, claro, seguindo pois a teoría de Piñeiro, non? Que decía que había que estar que Galicia, o galeguismo, tiña que estar en todos os partidos políticos, non? Que estuveran representados, que o galeguismo non podía estar solo nun partido político. Bueno, eso probablemente fora unha das grandes virtudes que tuveron esas persoas, non? No caso de Albor ainda está vivo, no caso de Piñeiro, Ceferino non, ou Rousseau, e con unha salvedad moi importante. Eso fixo que incluso unha persona como Fraga Iribarne, que non era nin autonomista, era un jacobino centralista, verdad? Fora capaz de recuar e darlle a Galicia ese concepto de potente, non? De nación, nacionalidade histórica. Si lemos os traballos previos á Constitución, había un ilustre letrado en Cortes, non? Do franquismo, que decía que nacionalidade histórica non era ni máis nin menos que un concepto moderno en Europa, verdad? Do que unha nación sin Estado. Eso decía un franquista ilustre, non? Entonces, Fraga sí que lle deu eso, e eso empezou pois, no período de Albor, e deronlle ese concepto que seguramente Galicia non tiña, de artellar pois, como algo máis que unha rexión de España, non? A ver, Maite. Vale, brevemente, se me estás mirando. No, é que xa me empezan a dar luces de que vamos con retraso. Bueno, un par de aportacións a esta breve repaso nestes 35 anos. Simplemente, hai que pensar que é un momento que había que construir o que era o Estado das autonomías. Viñamos de un régimen, además, anterior, unha dictadura, unha nova constitución, hai que construir algo que non hai. Eu o que sí que valoro moi positivamente, neste caso, ademais, hombre, de todas homens e mulleres que participaron no Parlamento galego e no goberno galego, pero en concreto en Albor, porque sí que se dedicou moito tempo a facer pedagogía política coa xente, non? Os cidadanos estaban como, isto que é algo novo, vamos ir a mellor, empeoraremos en canto a calidade de vida. O tempo, sí que é certo, cada razón que o Estado autonómico mellora as condicións de vida, o benestar dos cidadáns, non? Dos distintos territorios. Pero claro, nese momento, cando empeza, a xente non o sabe. Hai unha pedagogía, tamén unha persoa moi de consensos, de buscar consensos con todos os grupos políticos, de achegar, non? Aportacións. De feito, no seu discurso, o primeiro que fala é eso de agradecer a xente, non? O seu traballo é de buscar esos consensos cos outros grupos políticos, que non tiña maioría absoluta, sí, pero penso que tamén forma parte da propia personalidade de Albor, que, por certo, deixou unha carreira moi brillante no campo da medicina,
renuncia a ela para dedicarse ao mundo complexo, nun momento complexo como é o mundo político. Pois si, falabais varios do feito de que gran parte da etapa nosa autonómica foi con maiorías absolutas no Parlamento e a Xunta, e neste momento pois, sigue sendo así, e agora, de cara á financiación autonómica, bueno, pois o presidente Feijóo proponlle á oposición, pois, por exemplo, consensuar o representante de Galicia nesa comisión que vai abordar, que vai estudiar, non? E o novo financiamento para o Estado. E parece, non sei se é só propaganda, pero dá a sensación de que hai como un espírito novo, incluso tendo maioría absoluta, o mellor tamén contaxiado polos aires que veñen do Estado, de que se quere contar coa oposición, polo menos co Partido Socialista, e o Partido Socialista parece receptivo, non? Polo menos a falar, non? Non sei se credes que pode haber acordo en Galicia de levar unha posición común ou non. Desde logo, isto é o mellor que podería pasar, e de alguma maneira, enlazando co que falábamos hai uns minutos, é unha lección do que sucedeu hai 35 anos. Daquela, nun mapa político moi complexo, non só porque ningún partido tiña maioría absoluta, sino porque incluso o mapa político relativo aos partidos existentes estaba movéndose. A UCD non tardou en desaparecer, naceron novos partidos no ámbito do centro, da esquerda, é dicir, que nunha situación moi complexa, decía Suso Vega moi ben, fomos capaces de aprobar leis por maioría no Parlamento, como a Lei de Normalización Lingüística, entre outras. Bueno, pois neste momento, malia ser unha etapa cómoda para o goberno e para o presidente Feijóo, porque ten unha maioría absoluta que lle permite gobernar cómodamente, pois é de unha gran inteligencia política, desde o meu punto de vista, contar con todos para temas que deben ser de interés xeral de Galicia, como é o financiamento. E, por outra parte, pois é unha nova dinámica, acostumbrarse en política a saber que goberna un equipo que está ao frente do goberno, valga a redundancia, pero a oposición e os grupos que conforman o Parlamento teñen achegas importantes que facer e deben respetarse e escoitarse, sobre todo cando os temas son transversais e tan importantes como estes. Sí. Xosé Antón. A ver, todo o que consensuar e sona ben sempre, é dicir, é positivo e que cheguen, que xa un representante, non, común do que Galicia ten que ir a decir. Claro, eso é positivo, pero baixo o meu punto de vista, no Estado español non se está dando debate real, é dicir, non ten sentido como está hoxe en día. O gran debate que hai que dar é como estruturamos o Estado. Porque está sin estruturar, é que hai competencias solapadas, o Estado central non quere descentralizar política, administrativamente, determinadas cousas, as competencias son... Despois hai un galamateas de competencias de financiación, por exemplo, a sanidade está transferida e leva... Qual é o porcentaxe que leva a sanidade dentro da financiación autonómica? Entonces, como somos capaces de artellar eso? Entonces, hai un debate moito máis profundo e que non se está dando no Parlamento español. E o debate de como chegou o momento, levamos xa moitos anos de democracia, temos un Estado autonómico, como artellamos ese Estado autonómico e como somos capaces de facer a descentralización ou non. Quen non a queira facer, que o diga, pero a descentralización política e administrativa real que a veces, desde Madrid, no concepto Madrid de goberno, costa moitísimo o tema das diputacións e de outro tipo de institucións que están totalmente solapadas e das propias competencias. As famosas competencias que non son dos concellos, pero que teñen que asumir, si realmente esas competencias teñense que dar desde a institución máis cercana, como todo o tema social. Bueno, ese é o gran debate que hai que facer, porque, sinceramente, a mí pareceme ben que se poñan de acordo e que elixan a unha persona, seguramente un catedrático de economía e que sabrá moito de financiación autonómica, de todas as leis e de economía, verdad? Pero realmente o debate clave non é ir ali a pescar
Que tamén. O gran debate que ten que dar o Estado español é como se reestructura e como este Estado autonómico que decidiuse no seu momento descentralizar políticamente para os parlamentos e administrativamente, poñémoslle o cascabel para ser un Estado que sea incluso eficaz, ¿no? E eficiente. Sí, decía eu, de unha persoa común, unha persoa de consenso, pero, bueno, hai algúns grupos que parece xa claramente que non. Por exemplo, o BNG non cree neste sistema, non? Que vai por outro, e a Marea, bueno, tampouco sabemos aínda moi ben como se define, non? Quizás lle falte tempo. Suso, ti ves a posibilidade de que PSOE e PP cheguen a un acordo e os demais como reaccionarían? Si me preguntas sobre a posibilidade de que Partido Popular e Partido Socialista cheguen a un acordo sobre esa persoa experta... Primeiro na persoa e despois sobre a... Despois xa veremos, claro. porque... Pero, digo, sobre esa persoa experta que vaya a ese comité ou comisión de expertos, onde haberá un por cada comunidade autónoma, sí, eu creo que é factível. Mais, eu teño un nome na cabeza que non o vou soltar para non crearlle problemas, malo, sí. pero digamos que daría ese perfil do acordo. De todas maneras, hai que distinguir dúas fases aquí. Unha, efectivamente, unha comisión de expertos que elabora un informe, vai se constituir nun mes, elaborará un informe no tempo que lle leve, e posteriormente serán os gobernos das comunidades autónomas xunto co goberno central, o goberno do Estado, os que entrarán no problema da financiamento autonómico, que é un problema complexo, e donde, digamos, o que se debate, basicamente, para que nos entendan os telespectadores, é cal é o volumen da tarta, como se reparte a tarta, e en función de que criterio se reparte a tarta, e como cada territorio, digamos, que capacidade fiscal, que poder fiscal propio ten cada territorio. Entón, estas cuestións son complicadas e aí hai intereses diverxentes. Ben, entón, para esa segunda fase, eu non sei se habrá acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista, non o sei, porque depende como vaya a cuestión. Pero eu teño a interpretación de que o señor Feijóo fai esta proposta porque o propio presidente da Xunta é consciente de que os seus problemas non están en designar a un experto. Os principais problemas que vai ter o presidente da Xunta vai ser cando se debata entre as distintas comunidades autónomas o reparto desa tarta e o propio volumen da tarta, porque aí dá igual que sexan do Partido Popular os presidentes, estou pensando en Cristina Cifuentes de Madrid, estou pensando, na Comunidade Valenciana non é do Partido Popular, pero todas as comunidades do Mediterráneo, e xa deixo a parte o caso catalán, digamos, aí vai haber que atarse ben os zapatos, porque mesmo formando parte do propio partido, vai haber fortes debates, e seguramente o señor Feijóo interésalle que polo menos no primeiro informe que elaboren eses expertos, a posición que defenda o experto galego sexa o mellor máis dura, vamos a decirlo así, o máis favorável aquí, mesmo do que el podería, como presidente galego, poñer diante do goberno do Estado. É dicir, que eu creo que é esa é a xugada que quere facer o señor Feijóo, que recoñezo que é intelixente e non é complicado chegar a ese acordo entre Partido Popular e Partido Socialista. O resto é máis complicado porque hai outras variáveis políticas. Maite? Bueno, en primeiro lugar, que o tema do modelo de financiación é un tema moi importante. O territorial, o reparto, a descentralización pode ser outro debate, pero o tema da financiación é moi importante. Por qué? Porque o modelo actual está demostrado que é un modelo ineficiente, non achega os recursos ao sistema que deben achegarse, dada a descentralización de competencias, porque non hai tan siquiera un mapa de servizos, que é o que logo as comunidades autónomas teñen que pagar cos seus orzamentos, cando ademais a transferencia ao Estado é o 80% da financiación por exemplo, da Xunta de Galicia. O tema do experto, o experto barallará cuestións que xa se están a traballar, non? Por parte de profesores universitarios, pero tamén na mesma Xunta de Galicia. Como se está a ponderar a dispersión xeográfica, o envellecemento da población, que supone isto en custo de servizos que os gobernos autonómicos teñen que asumir.
Eu penso que incluso en criterios sí se pode chegar a acordos, porque ao final hai 4 parámetros básicos cos que hai que traballar. Hai que buscar un modelo máis sinxelo, o actual é un batiburrillo de fondos que ao final xa non se sabe se o reparto final equilibra ou non equilibra ou fai máis desequilibrios de unas comunidades con outras. Hai que buscar sempre esos principios, ¿no?, de suficiencia, de redistribución de recursos, de que podan un pouco equilibrar, ¿no?, entre comunidades autónomas o que a financiamento para o pago de servizos. E hai unha serie de principios básicos que eu penso que non debería haber problemas, xa digo, non só o tema do nome do experto, sino en varios partidos políticos. O Bloque, como está con outro sistema na mente, pois o mellor é un pouco máis complicado. E Marea tampouco se pronunciou moito máis alá da cuestión. Bueno, pois, para rematar, vamos a seguir co tema económico. Esta mañá, pois, deronse a coñecer os datos da EPA, da Enquisa de Poboación Activa, do terceiro trimestre, pero, bueno, interesa quizás facer balance de todo o ano, do ano 2016, que os datos de Galicia e do conxunto do Estado pois máis ou menos van na mesma dirección. Foi un ano de creación de emprego, de reducción do paro, con os datos así en grandes cifras serían 18.500 parados menos en Galicia, 17.100 ocupados máis, en España 541.000 parados menos e 413.000 ocupados máis. Hai un lixeiro desfase, bueno, un lixeiro ou regular desfase entre parados e ocupados. Eso, pues, parece que o explican os expertos porque diminúe a poboación activa, non? Pero, bueno, en conxunto, pois as cifras son boas. Non sei que valoración se pode facer ademais desto. Marcelino. Bueno, eu fago unha valoración ambivalente porque por unha parte me parece moi positivo que levemos encadeando moitos trimestres e anos completos no que o paro está descendendo, tanto a nivel español como a nivel galego. Por certo, unha mostra de que España é un estado descentralizado e que se aprecian fluctuacións entre autonomías porque hai un marxen tamén para xestionar, aínda que sea pequeno, no eido laboral. Pero, bueno, indo o tema, decía, é moi positivo que esa sangría que supoñía para a sociedade española, que era o paro, vaya descendendo. Isto é un aspecto innegable porque as cifras macroeconómicas e os datos da EPA o corroboran trimestre tras trimestre e, como decías, pois vendo os datos completos do ano 2016, os índices pois son incontestables. Agora ben, eu creo que posto que fomos capaces de crear emprego e volver a poñer en marcha a maquinaria económica, creo que deberíamos traballar, ou se debería traballar desde o punto de vista da política económica en que ese emprego fose de calidade e que o tipo de contratos para a xente nova e en xeral para os traballadores de España e de Galicia pois foran contratos máis estables, a poder ser indefinidos sempre que o mercado o permita e o demande. É dicir, que está ben que se cree emprego, pero tamén está nacendo un fenómeno novo que antes non existía e é que incluso persoas empregadas polo seu salario e polo tipo de contrato que posúen non son capaces de manter unha vida, digamos, digna para conformar esa clase media que en definitiva é a clase que tira da economía dun país. Sí, a ver, Xosé Antón. A ver, eu penso que sempre é positivo, non? Que se xenere emprego e que haxa menos parados. Pero claro, isto hai que relacionarlo todo, é dicir, o que acaba de decir Marcelino, é dicir, os salarios son a veces dun poder adquisitivo, están todas as estadísticas aí de que baixou moitísimo o poder adquisitivo das persoas. Que sucede? Sempre falamos da competitividade pero en outros países teñen uns salarios mellores e son países competitivos. Entonces, é un problema. Eu penso que estáse precarizando demasiado o traballo. Penso que, se exceptuamos polos datos, non? O País Vasco, Navarra e algunha outra comunidade, tuvemos moitísima suerte co tema do turismo. O repunte do turismo e a influencia do PIB do sector turístico foi espectacular, e foi espectacular porque se deron unha serie de circunstancias
en países que estaban levando ese turismo, falamos de Exipcio ou falamos de Túnez ou incluso da propia Turquía e de outros países que teñen serios problemas, non? E que ese turismo todo voltou outra vez que estaba indo. Entonces, é certo que eso axudou moito, non? Eu penso que España ten que replantearse, o Estado español, seriamente unha política de crecemento, pero de crecemento en I+D e de crecemento industrial, de outro tipo de crecemento, porque solo co turismo, e eu penso que é o que está proliferando, si realmente analizamos pormenudamente as estadísticas, vemos que non é un crecemento, a ver, que non está mal, que, oye, que está ben que creza e que o turismo tamén é importante, non? Pero penso que temos que replantearnos moitos temas, porque senón vamos a estar sempre na fluctuación tan enorme que ten este país, non? Temos pouco tempo. Sí, moi brevemente. Efectivamente, hai datos que non se citaron ainda aquí. O ritmo de creación de emprego en Galicia é máis baixo que o que se registrou a nivel estatal. O ritmo de descenso do desemprego tamén é máis baixo en Galicia que o de nivel estatal. O sea, temos un problema específico aquí. Hai unha disminución, efectivamente, da poboación activa. Que significa isto? De que cada vez hai menos xente que se plantexe activamente traballar. Isto tamén é un problema. Non son problemas novos do cuarto trimestre, son problemas desta época e, en definitiva, hai máis creación de emprego, é un emprego precario que está vinculado, debido á reforma laboral, a retribucións salariais baixas, máis baixas que no pasado, o cal dibuixa un panorama que, efectivamente, de medre da desigualdade social, que logo, a veces, notámoslo que ten repercusións políticas en comportamentos electorais, a veces, outras veces non. Pero, efectivamente, é unha asignatura pendente do mercado laboral galego e tamén do mercado laboral español. Ben, rematamos con Maite. No, evidentemente, esta é un pouco os deberes novos. Primeiro, conseguimos crecer económicamente, o PIB empeza a medrar tanto en Galicia como no conxunto do Estado. Empeza a recuperarse o emprego, unha cuestión moi importante porque aumenta o número de cotizantes da Seguridade Social, temos menos custos tamén que asumir por separados, porque decir que a creación de emprego, esos novos cotizantes, é unha parte moi importante. E o novo reto é mellorar estas condicións de traballo, que eu penso que coa recuperación do ciclo económico tamén axudará a esta recuperación, incluso salarial. Tamén hai que ver un pouco o que é a estructura salarial, como está a estructura salarial composta en épocas pasadas, eso leva para a moito análisis subyacente. Non é só falar de salarios, hai que ver por que tamén un pouco cales son todas as causas, non só algunhas que están por debaixo desta disminución dos salarios neste país. Ben, pois tiña, como lles decía ao principio, tiña aquí moitos temas son no papel, pero non deu tempo. Seguiremos outro día falando deles, porque casi, como é lógico, teñen continuidade. Eu agradezco os 4 contertulios que me acompañaron, a Suso, a Marcelino, a Xosé Antón e a Maite, que estuvesen aquí connosco un día máis, e tamén a todos vostedes por seguirnos.